Rodrigo Berrueta Alejandre, de 34 anos, a verdadeira figura da loita contra a patronal, contra os abusos e a injusticia do fascismo. Así un a un deron hoxe lectura os nomes das 17 víctimas da represión franquista que terían sido soterrados na foxa común do cemiterio de Rubiáns. Foi nun sentido acto onde se descubriu un monumento que honra a memoria dos represaliados e asasinados tras o golpe militar do 18 de xullo do 36. Os asasinados, os que teñen os seus osos nalgures deste cemiterio, querían e loitaban por un país distinto. O soño rematou co golpe de Estado do 18 de xullo en Vilagarcía. O soño rematou co asesinato de 70 persoas, o milloriño da sociedade que tiñamos naqueles momentos, o milloriño. O monumento está embrazado detrás da capela. Segundo as investigacións, nesta foxa habería 17 vítimas, aínda que só se puideron documentar 12 soterramentos. Foi a primeira que se sumou en Galicia no ano 2009, seguindo os protocolos dos investigadores da Universidade de Santiago. As tarefas de exhumación que aquí se fixeron no 2021 só puideron confirmar que aquí non quedan xa restos humanos que permitan identificar as víctimas. Sen presenza física, este monumento busca facer imborrable o seu recordo. Non sabemos se realmente estaban aquí, se estaban ali, pero en algún sitio, en algún momento, por aquí estaban, eso seguro. Entonces, pois nada, penso que é o mellor sitio para recordalos. Co acto de hoxe culmina o proceso de reparación e dignificación destas víctimas. Este acto chega tarde, case 90 anos tarde. O tempo que os verdugos, os perpetradores, lograron confundir a todos e controlar a memoria. Ás veces non nos damos conta desto, pero a pouco que lembremos o que sabemos, nos demos conta do que estamos empezando a coñecer, darémonos conta de que a nosa memoria estuvo controlada por eles. Acompañando os familiares das víctimas e os colectivos para a recuperación da memoria democrática estiveron o delegado do Goberno en Galicia e o alcalde de Vilagarcía. Temos amenazas reais ás que temos que enfrontarnos. Por desgracia, vemos certos sectores que tentan negar a validez da Lei de Memoria Democrática promovendo relatos que negan, minimizan ou incluso xustifican a represión. Non podemos permitir que o esquecemento se impoña, porque unha sociedade que non é capaz de enfrontarse aos seus recordos, que enterra os recordos baixo o silencio, ende xamais é capaz de avanzar. Non podemos dar marcha atrás no tempo e mudar o sucedido, pero sí que podemos facer memoria para sanar a alma e, de algún modo, poder achegarnos ao noso pasado con outra ollada. Deste xeito, o Cemiterio Municipal de Vilagarcía lembrará novamente para sempre o que aquí sucedeu, quedando ligado como lugar de memoria democrática de Galicia. E aproveitou o alcalde para reivindicar os pasos dados pola cidade a prol da erradicación da simboloxía que enxalzaba a ditadura, como a cruz dos caídos da igrexa parroquial ou o busto de Calvo Sotelo. Dixo que quedan aínda pasos por dar, como a revisión do Rueiro para eliminar del nomes relacionados co réxime.